medo cando me falas. A tarde faz relucir, ven a noite cando te calas, e outra vez vou dormir. Alberto Lareo comezou nos fogóns da casa aprendendo da avoa Rosa. Logo virían as cociñas dos grandes mestres como Toñi Vicente, Neco Acha ou Marcelo Tejedor. Agora no restaurante Manso capitanea un equipo co que comparte obxectivo: conseguir que a xente goce co resultado do seu traballo. Para Alberto Lareo, o galego é a orixe, o lugar de onde ven. Pois o galego para min é recordar de onde veño, non? É estar na miña casa, en Carbia, onde de neno me ensinaron que esta lingua é algo máis, non? É identidade e é recordar sempre, día a día, este onde este, que onde veña dali, non? O galego para min é todo. En un restaurante dá identidade, non? Eu teña carta en galego, lógicamente tamén en castelán e en outros idiomas, porque temos que ter, ao fin e ao cabo temos cliente de todo tipo, pero a min gustame resaltar que eso, non? Que temos esa identidade e axuda un pouco a poñela en valor, non? Que en restaurantes tamén se teña en conta e bueno, eu son defensor, non? Da fala e do idioma, non? Que perdure, que siga no tempo, que non se perda, que os que veñan detrás, que entendan que é algo máis, non é simplemente falar, é o idioma é o noso idioma, non? E entón ten que estar aí sempre, e ojalá que perdure e que durante moitos anos sexa a lingua máis fermosa de todas as linguas.